Este é o meu espacio. Pois ala, nos preparamos. Hai que facer o mesmo que eu faga, vale? Non me sigo convencido, pero bueno, a ver que pasa. Vamos a abrir as pernas así un pouquiño. Veña. Flexionamos as rodillas. Aí está, damos a vuelta. Facemos un cuiño como sin chan. Vale, moi ben. Veña, flexionamos as rodillas outra vez. Cuiño trompiña como sin chan, moi ben. Vale, vamos a facer unha respiración. E deixamos así os brazos abertos. Vamos a pechar os brazos ahora, vale? Vamos a ir quedando un poquillo os hombros. Ahí está, ahí está. Vale, e ahora, moi rápido, Mira, unha, dúas, e tres. Dalle caña dura, dalle que vamos. Ahí está. Venga. A las palmas. Abuela, venga que vamos. Eso, venga, Bueno. Vamos para abaixo ahora, mira, vamos, ahí va. Dale que va. Ahí vamos, dale. Hay un barro, un mayor. Vamos a respirar una vez así. Poner aquí atrás los brazos. Y vamos a mover esa cinturita, ahí está, venga que vamos. Un poquito más rápido, venga que vamos, dale. Para abaixo, venga que vamos. Vale, ya, ¿no? Y bueno, venga. Respiramos, vamos a estirar ahora. Vamos a estirar. No, que era broma, vale. No fixemos nada. Bueno, señoras e señores, vamos a darle un aplauso a un mago novo que temos en CEA. Ese chama Enzo, veña. Un aplauso para o mago Enzo. Con lo que ven xa foi máis el aquí, Rosana, apunta despois colle os datos e para ano xa lle toca. Bueno, pero claro, esto sería moi fácil, non? Facemos un baileciño, e xa é mago. Vamos a comprobar si funcionou, porque non funciona sempre. Onde está a rapaza que sumou? A María. María, mira, a ver se nos acordamos do que pasou. Apuntamos 4 números nunha libreta e María sumou todos eses números e ten ela no seu poder un papel onde ten apuntada esa suma. E ese papel o ten dobladiño e non lle ensinou a ninguén, verdad, María? E non lle dixeches a ninguén. O sea, que ninguén sabe o número. É certo? Sí. Vale. Por favor, mira a María os ollos fixamente. María, mira iso, non vos enamoredes, por favor. E vamos a decir as palabras máxicas por última vez, moi baixinho, e rematamos con un chas. 1, 2, 3, Cristian. Notaches algo xa? Sí, ves, funcionou. Si notaches algo, estupendo. Dime algo que te vira a cabeza. Un número a mí, dime a mí. O 32. Non é. Seguro, non é o número 32? Non. O... Bueno, non pasa nada. Como xa dixen antes, que se non funcionaba a primeira, repetíamos o do baile, pois repetimos o do baile. O dice ou non o dice? Sí ou non? Bueno, mitad que sí, mitad que no. Que malos. Mira que malos, O sea que nada, tiveches un exitazo que non besas. Bueno, non pasa nada. Vamos, eu veño preparado para todo, para a guerra, para o que poda pasar en cada momento, e así, por si acaso, pasaba este momentiño de que non salía ben, trouxen unha folla de periódico que non ten nada nin por un lado nin polo outro. E eu vou a facer unha promesa. Como me chamo Cristian Valle, vou facer unha promesa. Que nesta folla de periódico está o número que María ten apuntado nese papel, que só o sabe ela. Nesta folla de periódico. Por favor, busca, porque se temos todo allí todo feito, tampouco non é plan, non? Digo,
pose, non? Sí. ¿Cuál? ¿El 35? ¿35? No, tampoco. Non vai nin así, nin para atrás. Bueno, non pasa nada. Colle por aquí, por las esquiniñas, por favor. Vamos a ponernos mirando para o público un poquinho para atrás así, a ver se non volamos. Vale? Colle por aquí, para arriba. Ahí está. Ahí, perfecto. Luego se nos está subiendo. Bueno, eu dixen que nesta folla de periódico estaba o número que María ten apuntado no seu poder. A ver se teño por aquí. Alguén terá un pitillo por aí que me poda deixar? En serio? Alguén ten por aí un pitillo? Terá? Alguén? Pitillo? Non, non. Non fuma ninguén. Estupendo. Pareceme bárbaro. Bueno, veño preparado tamén polo que poda pasar, pois non fuma ninguén. E temos un pitillo. Campaña de tabaco para os nenos. Nenos, que hai que facer se temos un pitillo na man? Rompelo. Moi ben. Pero sabedes que os magos usamos a veces esto para facer magia. Que é o que vai facer? Oxe, magia do pitillo. Para demostrarvos que ese número que María ten, que non o sei, nin o sabe ninguén, ese número está aquí nesta folla de periódico. Vamos a ver. Pronto un poquinho máis, por favor. María, non digas nada, vale? Como veñan os aquí tomate, nos saquen unha fotografía que falde eu abanicando, saberás. Na revista Hola, non que me dices, non me acordo máis, xa. 2 semanas estamos na televisión. Prohibida as cámaras neste momento, por favor. Non saño fotos, prohibida as fotos. Non se molesta uno, non? Parece que vai aparecendo algo. O primeiro número cale? O 2. O segundo? Señor, cando podes. O 1. E eu credes que ten un rabiño no medio? Aquí en C así, non? Ten un rabiño no medio? Non, non. Ah. Entonces, que pode ser? Un 7, por exemplo. María, podes vir para aquí, para o escenario, por favor? E o último tamén que parece... O qué? Parece un 7 tamén, non? Vale. 2, 4, 7. María, é o número 247. Non? Seguro? Sí. Ben, putas. Neste ladillo. Aí. Bueno, non pasa nada. Se falla isto tampouco pasa nada. Que pasamos moi ben toda a tarde, toda a noite. Ah, un 9. E por que me engañades que dices un 7? Un 9. Espera, María. Temos o primeiro calé, o 2, o segundo e o terceiro, o 9. Por primeira vez, María, é que increíble, se pensades ben, apuntaches 4 números os que quixeron os nenos. María sumou eses números, que eran números normales e correntes. Imagino que este número coincida co que María ten apuntado nese papel desde o principio. É magia, é magia. María, por primeira vez, queres abrir o papel e enseñarlo ao público? O 249! Viva Cristian Maggi! Bravo! O 249! Aí está, vamos a esperar a que acabe por si acaso, non vaya a ser. Por si acaso non é, non? Aí está, se acabou. 249. Vale.